ou o golpe dunha pedra nunha poza de auga. Nas nosas copas, as perturbacións prodúcense polo roce do dedo coa superficie da copa. Pódese relacionar a forma da copa cunha campá. Podemos golpear a copa cunha baqueta e así producir un son. Pero frotar o dedo húmido na superficie da copa fai un son diferente. O dedo húmido actúa Mollar o dedo sería como botar resina no arco de un violín. Todos os materiais teñen unha frecuencia natural, a que vibran. Chámase frecuencia de resonancia. Cando golpeas ou pulsas, emiten un son que sempre será o mesmo. O roce do dedo na superficie da copa fai que o cristal vibre e transmítese ao aire. Se a copa ten algún líquido, as vibracións tamén se transmiten ao aire. Cando se transmiten vibracións ao líquido, perdese enerxía. Se se perde moita, entón a frecuencia da onda diminúe e o son é máis grave. Por esta razón, prodúcese en diferentes tons, a diferentes niveis de auga ou calquer outro líquido. Cando a auga divídese en diferentes niveis e en diferentes copas, podemos chegar a producir melodías. A maior cantidad de auga, o son é máis grave. Hoxe, os nenos de cuarto, imos interpretar unha melodía que se chama Ave María de Gounod, cos Aquofa.